Non entendo por que teño que facer eu de pura. Non se supón que teñamos tanta presa, Bo, ainda temos tempo. Que agonías. Hello, malditos. Tino está un pouco triste, así que estamos intentando animalo. Se sabedes, friends? Forever. E como son tan boa persoa, gústame tanto axudar os máis necesitados e non quero que me maten, hoxe imos facer algo moi especial. Imos reunir un fillo coa súa nai, unha muller moi riquiña e cariñosa. Intentarei subir á miña canle principal un video sobre os secretos dos mafiosos. The Secret Mafia. Non prometo nada, porque polo de agora non vi nada extraño. Pero seguiré buscando por vos. Se queredes saber máis, seguideme en Facebook, Twitter, Instagram, porque irei subindo todo o que fagamos, everything. Se vos gusta, dadelle like e compartide cos vosos amigos. Ai, ata o próximo video. E recordade, eu maldigo vos. Bye. Mirade, outra nota. Para enfrentarvos ao amo, seguid os camiños do Señor. Eles guiaránvos caro que necesitades. Ei, outro mapa! Aló non podían ter posto "Ide aquí, pailáns". Moitas pelis viron estes mafiosos. Aquí sí. O que o digas, Tino. Eu sigo sin atopar nada interesante pro meu blog. Veña, en marcha! Hai que seguir os sinais. Moi animada te vexo, Cartos, cartos. Veña, que non se diga que non axudamos a terceira idade. Vos estades seguros disto? Que poñen as instruccións? Una vez seleccionada la temperatura deseada, pulsa Enter. Eran horas, home. Tú xa parece un cortello. No, tú xa estás superadísimo. Estou ben. Pois que raro, xuraría que estaba aquí. Se utilizamos a última vez na xuntanza. Tino, é moi urxente da corda, para que a necesitas? Nada importante. Frena. É aquí. Aquí. Pedriño, por Dios, para xa! Desculpade, é que estamos ensaiando unha obra, un musical. No te cortes y bésame, la historia de una traición. Pedriño! Pero pasade. Espera, é que a nos mándanos un... Oh, iso a min tanto me ten. Deus non discrimina, el é sabio e honrado. E mentres paguen eu traballo para calquera. Antes de darvos las armas... Armas? Que tipo de armas? Escopeta, martelo, bazooka? Antes de que Rambo me interrumpise, dicía que tendes que saber algo. Si ocorrese calquera cousa, calquera, por moi desagradable que sexa, Deus non o queira. Ide ao enderezo anotado neste mapa. A calquera hora do día, menos entre as 3 e as 4, que é a hora da sexta. Recordade, calquera cousa. Tranquilo, é un traballo moi sinxelo. Eu estou afeito a facer esta clase de traballiños, colega. Son un profesional. Ademais, que pode pasar? Herminia, por Dios! Ignacio, tiñas que vixiar aquí. Non. Vos queríades xogar os mafiosos, non? Pois veña, Herminia, deixa a escopeta. Imos rezar un Padre Nuestro pola alma deste señor. Vamos.
Isto é dunha película, verdade? Unha desas novas de Marvel. Ninguén se pode enterar disto. E que facemos con el? Díxamolo aquí. Recordade, calquera cousa por desagradable que sexa. Desculpade, podedesme pôr noutra posición. Veña, collo por aí. Dende pequeno a xente non me fai caso. Sabes quen sí que o facía? A miña parruliña. Ata que me enganou co canchifro ese. Teño, que xa casi estamos. Depois dito ten que salir todo rodado ou que? Que pode ser mal? Que como ves adiante vou non coller e vou lle dar... Buenos días, señorita. Somos policías. In the heart of the street. Ese coche é seu. Acabamos de picar a bicicleta. O vehículo oficial. Iso. E preguntábamos se nos podería chegar a Tavila para arranxalo. É que a miña nai sempre me dicía que non podo levar a extraños no coche. Vaya por Dios. Estamos perseguindo a esta banda. Somos fugitivos perigosos. Moi perigosos. Perigosísimos. Perigosísimos. Non nos vería, non? Todo ben por aquí? Sí, señora xente. Viñamos rezar un pouco antes de xantar. E xa sabe, Deus nunca descansa. É que é moi devoto. Tiña que velo vostede en Semana Santa. Ai, sí, carga el soiño co paso. Hulk Iscariote chamanlle. Ai, Señor Jesús. Venga, por favor. El cáliz de fuego existe. Última hora, a banda de fuxitivos coñecida como os malditos. Esta noite no especial Policías y Ladrones falaremos Cadena perpetua e despois mátalos suavemente. Se levantará sobre el polvo y después de descensados por la mafia local. Esperade, creo que nos esquecemos algo. Ai, non, está aquí.